o festival folclórico que pechaba este luns as festas patronais de Taboada deixou momentos de intercambio cultural tan chamativos como este. Os veciños gozaron coa actuación do grupo Tradiccia, que chegaron dende a rexión de Siberia despois de 12 días de viaxe en tren e autobús. Os artistas interpretaron unha escolma de pezas do folclore tradicional desta lonxana e fría zona do país ruso. O festival estivo un ano máis organizado polo grupo de gaitas e danzas Os de Iquí e o Concello de Taboada. Iniciouse cun pasar rúas para despois realizar unha actuación na Alameda. Ademais desta parte máis exótica do festival, non faltaron os anfitrións, que ofreceron un fermoso repertorio de danza e música tradicional galega con selo taboadés.